Nesta cantiga, o trovador sitúa a escena nun prostíbulo onde coincide coa soldadeira María Mateo. As soldadeiras eran mulleres libres que exercían un oficio de cantantes, músicas, bailarinas, a cambio dunha soldada, de aí o nome. En xeral, tiñan mala reputación e foron obxecto de moitas cantigas de escarnio e maldicir. Nesta cantiga, e cunha linguaxe extremadamente groseira, o trovador fala de que ambos gostan do mesmo tipo de sexo, revelando así a presunta homosexualidade da soldadeira. Mari Mateo irme quero de aquel, o que non poso un cono baratar. Alguén que mi o daría non o ten, e alguén que o ten non mi o querdar. Mari Mateo, tan desexosas de cono como eu. Mari Mateo, tan desexosas de cono como eu. E pois deu xa de conos abondar, aquí outros que o non han mester, e arceceos moito desexar, a miña ti pero que ches muller. Mari Mateo, tan desexosas de cono